Ola, son Manuela, o galego mundial. O galego é mundial, porque toca directamente no terreo das emocións. Alén de debates filolóxicos, é realidade emocional. Unha persoa que vive no cabo do mundo, no outro extremo do mundo, e unha persoa que vive na Galicia e que compartimos as palabras da tribu, a que nos aprendeu a nosa mai no berce. Lume, terra, como di o meu cuñado que está emigrado en Holanda, en Ámsterdam, e polo tanto está coa xente que o entende, cos portugueses, de como non imos ter unha unión fraternal entre dúas persoas que chaman a miñoca, miñoca. O galego é mundial. Cando estaba a traballar na costa de Mozambique, cando estaba a traballar na costa de Mozambique, cejou a revolución, me cejón de te metiches, cejou a revolución, me cejón de te metiches. Aquí estamos a Frelimo, facendo revolución, apagame xa esa radio, non aturo Rolling Stones, apagame xa esa radio, non aturo Rolling Stones. Vai, oh vai, Merceno vai, vai, oh vai, Merceno. Estamos no cerne da Galiza aquí en Arzúa celebrando e organizando o terceiro mundial que a Asociación Galega da Lingua leva feito xa en anos anteriores e neste caso pois escolleu Arzúa. E nada, pois co lema de que o galego é mundial, pois facemos unha xornada de convivio, de música, de palestras, de mesas redondas e de comida tamén. Pareceme importante apoiar un evento como este porque a sociedade galega ten que ir coñecendo cada vez máis que a nosa lingua é unha lingua universal, unha lingua que se utiliza en distintos continentes, en distintos países. Un dos principais leitmotiv deste festival, que se chama El Mundial, é que coincide coa Copa do Mundo de Futebol. Son moitos os galegos e galegas que son seguidores de futebol, que gostan de futebol, entón estamos desenvolvendo unha campaña dirixida a esas persoas, simplesmente aproveitando que existe ese evento deportivo, non? E que as persoas están atentas a él. Cualquier excusa é boa para deixar atrás antigos esquemas lingüísticos. Eu creo que xa vai sendo hora de que Galiza recupera a senda internacional. Antes o Mundial duraba unha semana, eran moitas actividades ao longo dunha semana e realmente era bastante complicado manter a atención, manter un foco das persoas no Mundial. Entón decidimos mudar o esquema e facer todo xunto en Arzúa. Falamos co Concello foron todo facilidades e entón o que estamos tentando hoxe é xuntar música, xuntar palestras, xuntar a programación infantil, xuntar a gastronomía. A veces os reintegracionistas estamos isolados, aínda que sexa un pouco paradóxico, non? Mas é así, é bon conviver e ver que somos moitas máis persoas máis variadas do que ás veces nos parece nos nosos ámbitos de traballo, non? É bo que a xente se aproxime sen preconceito, que se aproxime desde outros ámbitos, que a xente tal vez veña só ver un concerto e coñece outras actividades que se están facendo e entón pareceme importante, é unha festa para nós realmente. Foi a terceira edición do Mundial, pero realmente a primeira tentativa de facer un programa ambicioso, diverso, con moitas propostas, con especial atención á programación infantil, ás crianzas, que é realmente o futuro do galego, ás crianzas, a serio tamén. E, esperemos que para próximos anos sexa ainda máis grande, mellor, que xa todos os pequenos detalliños que este ano, pois, se cadra non funcionaron como tiña que ser, funcionasen. E que as crianzas sexan máis grandes para que podan dar unha manciña para montar e desmontar. Tamén. Son galego da Argentina, galego da Alemania, galego de Cuba, de Suiza, de Holanda, de Canadá, galego na Galiza imaginaria. Son galego de Caracas, galego de Santiago, galego de Roma, de Lima, do Cairo, de Bogotá, galego na Galiza imaginaria.
sempre andando por aí. Já não sei se voltarei. Esse galego da Galiza que domina a ciência da batata doce.